más de 2.600 compañeros e compañeiras bombeiros forestais na Galiza, dos que 40% é persoal que só traballa 6 meses ao ano. Con 6 meses ao ano está claro que cos salarios que manexamos non chegamos nin o índice, nin o limiar da pobreza, nin o IPREM. Por lo tanto, estamos falando de termos de pobreza. Non podemos permitir que empregados públicos na Galiza sexan pobres. 12 meses! Non 6 meses! 12 meses!